As divisións administrativas non sempre marcan unha gran diferencia entre os habitantes dun e outro lado da liña que divide os territorios. Isto é o que ocorre, por exemplo, na fronteira entre Galicia e Asturias. Parte da historia común dos habitantes deste territorio fronteirizo contase nun documental titulado Naviegos, os outros arraianos, que realizou Ovidio Fernández. A película é a crónica dunha viaxe polo curso do río, polo curso do Navia, que nunha boa parte do seu percorrido fai de liña divisoria entre as dúas comunidades. Eu nací ao lado do río. Desde pequeniño xa nadar, ir buscar troitas, facer muiños de madeira, facer barquiños, todo o mundo ao redor da auga. Para min a auga era, pois, supoño que o mar do ribeireño, non? Quedou marcado un día que estábamos xogando a pelota, e aquela pelota caeu ao río, e a pelota marchou ao río abaixo. E sempre me quedou o rollo de decir, bueno, e se un día eu vou a buscala, non? É dicir, mañá ou fin de semana ou calquer outro día vou polo río abaixo, habrá un recodo, habrá un banzado, habrá un sitio, un remuín donde se pare esa pelota, non? Déixalo pendiente hasta que un día dices, bueno, xa vai sendo hora de ir buscar a pelota, non? ¿Dónde nace el río Navia? Joder, nace en el Suarna, en Navia de Suarna. Igual meto las patas. Non sabemos. Por Galicia, sei que en Galicia, non sei se en Lugo. O método de traballo é un deixarse levar. Facía un pequeno guión de traballo e en cuanto me poñía ao lado do río, aquel guión non valía para nada, non? É dicir, a realidade me desbordaba. Iba buscando unha cousa e encontraba outra. Me encontro co pastor no monte porque vou na carretera e me encontro ali. Me conta as súas historias de lobos, non? Acompañoume por 2 veces, pero sin atacarme. Impresiona ainda aunque non lle tiñas medo. Porque poite un pouco nervioso. El que queiras que non queiras, el dá pavor. A geografía xogaba un paso importante. Eu non o notaba nas relacións humanas. Era unha raya ficticia. A fronteira foi artificial. A fronteira é artificial, pero artificial creada polo home, é dicir, son os embalses. El salto de Grandas de Salime en Asturias, que se halla actualmente en construcción, será uno de los mayores de Europa. Suministrará energía eléctrica a toda la zona minera, a diversos complejos industriales e incluso a gran parte de otras provincias. Os nodos eran todos absolutamente inéditos porque estaban en cine, e ainda nunca naidos pasara a vídeo. É dicir, supoño que se estrenaron daquela e nunca volveron atrás, non? En el occidente de Asturias, sobre el río Navia y próximo al final del embalse del Salto de Doiras, se halla en periodo muy avanzado de construcción el Salto de Salime. La presa es la más alta de España, mide 134 metros de altura y el volumen de su obra es de 700.000 metros cúbicos. Está dotada de una amplia instalación de trituración y hormigonado que ha permitido batir la marca de Europa de hormigón vertido en un día. Ali teñen como un mito na zona de Grandas de Salime a construción de un teleférico que iba desde o mar hasta Grandas para evitarse o gasto de cartos en arreglar a carretera, non? Que houbera sido bastante mellor e houbera quedado. Entón construíron unha obra de ingeniería bestial. Claro, un día me mandan o nodo e vexo aquelo e digo, bueno, pero estos os de Grandas non dan todo o ouro que teñen por estas imágenes, non? Nin eles sabían que estaban, non? Cando coincide xeográficamente cas fronteiras entre Galicia e Asturias, caso de aquí, de Negueira e baixando hacia Grandas, está claro, é dicir, un lado do embalse non se relaciona co outro. Hai 3 embalses que ocupan 2/3 do río, e esos 3 embalses, ningunha das empresas concesionarias tuvo a dignidade nin a delicadeza de construir unha sola ponte. Estiveron aguantando a ver se facían os pasos, pero visto que non facían os pasos, marcharon para onde poderon. En Terra Chá é onde hai máis. E outros marcharon para Gijón, para onde poderon colocarse. E non hai máis, onde a xente largou. Negueira de Muñiz é o paradigma de isto, non? Confluye todo aquí, non? É o concello máis olvidado de Galicia, con moito, a todos os niveles.
incomunicado por todas as vías, pero que eso permitiu que se producira unha serie de historias increíbles. Yo vengo de Bélgica, vino hace 7 años a vivir aquí, no para escaparme del mundo para nada, yo he venido aquí para buscar un poco de tranquilidad, eso sí, ¿no? O único que puxe foi unha cámara e un micrófono, única e exclusivamente. O demais fixeron eles todos, é dicir, iba aquí te pillo, aquí te mato, e me iban contando a historia. Entón, estaba moi obligado hacia eles. E despois que a min, ainda que traballo en televisión, non me gusta demasiado a televisión, porque é un anonimato, é dicir, traballar nunca sabes quen está detrás. Eu sentía a necesidade de que a xente me vira, e eu velos a eles, e ver as súas caras que poñen cando ven o traballo, non? De feito, estou inquieto por saber como van a reaccionar hoxe, non? Un bo traballo dun bo profesional, e imaginamos que se interesante para todos pros arraianos eses do Navia, moitísimo máis, o teñen que converter no reportaxe de cabeceira.